un partido clave que nos vai enfrentar un dos mellores equipos da categoría despois do Chispa e o Pereiro, creo que é un dos mellores. Como é filial do Nacional do Umia, do primeiro equipo, sempre pode baixar algunha xogadora e sempre pode dar a sorpresa contra calquer equipo. Xa é un rival complicado, é un rival que sempre está nos postos de arriba, e máis este ano que ten un equipo en Nacional e sempre pode dar a sorpresa con calquer tipo de xogadora que baixe, claro. É o partido moi importante porque se perde son 3 puntos que se escapan, logo descansamos, son 6 puntos xa, e se o conseguimos vamos estar arriba entre os 5 primeiros hasta Navidade seguramente. Se o perdemos, pois vamos non creo que estemos entre os 5 primeiros porque logo xogamos contra 4 ou 5 equipos que están na mitad da táboa, todos teñen 15 puntos, algúns que teñen un partido menos, e vai estar moi complicado porque perdes un partido e meteste xa abaixo, entonces hai que ir a polo partido a gañar.